que tal, Iván? Hola, Pili. Onde vas tan cargado? Vou por o campo, dais de comer os cans. Ah, e Vanessa? Vanessa está arriba esperando. Pasa, señorito. Bueno, Vanessa, comprei por os cans. Ah, vale. Para cans, pienso. Vale. Para gatos, pequeniño, Deste. Teño botes tamén, para mezclarse co pienso. Tes os hígados ali. A miña nai estivo aí fritindo Sí, porque de paso que lle fago para os máis exquisitos. Fígado con pataca. Agora imos a ir aí ao campo da Gramela. Ao da miña casa, pois bueno, estamos nunha zona especialmente especial, ubicada, non? Porque é medio urbana, medio rural. Temos o campo aquí ao lado, hai vacas e de todo. Hai uns animaniños, hai gatos, máis perros, imos a dar de comer. Todos os días normalmente vai a miña irmá, teño unha compañeira. Bueno, cando eu, polo que sexa, tampouco poido ir, vai Iván, conto con él para esto. Está genial esto, ¿a que sí? Súper bien. Aquí nos criamos, nosotros. Mira, mira, están os osos, mira. Es osos. A xente ten que ter consideración con estas cousas. O dueño destes animais é un tipo que pasa de todo, e non se dá de comer, os tratos, bueno, dalle moi maltrato, e normalmente nos vimos cando el a esta hora, pois non está aquí. Boa hora para vir e darlle de comer, porque normalmente se ele está aquí, sempre nos larga. Hola, cariño, Mira este como ten os ollos. Deixao. O peor é que a Coruña está chea de gatos pola rúa. Está chea. Enfermos, con garrapatas, con pulgas, cheos de fame. É que se a policía colleme facendo isto, podenme multar. Co cal, encontraste un problema. Pues qué bonito darle de comer a